Un saúdo. Bo día. Comeza xa o último tercio do campeonato e o equipo está entre os cinco primeiros. Que supón a nivel moral e a nivel psicolóxico isto para o teu conxunto? Si viches algún reflexo mental ao longo dos adestramentos desta semana neste senso? No, a verdade é que o equipo sigue, xa leva moito tempo adestrando ben, nunha línea continuista, sendo, bueno, pois ou tendo claro máis ben que o traballo diario é o que nos vai a chegar onde queremos estar e ao final, pois como dixemos ao rematar o partido na rolda de prensa ao finalizar o partido contra o Bilbao Atleti, isto é unha consecuencia de estar facendo ben as cousas, pero que non é definitivo nin moito menos a estas alturas de campeonato é anecdótico. Evidentemente, sempre é bonito verse aí, non? Cando abres o periódico ou cando ves as clasificacións, ver o Clube Deportivo Lugo no máis alto é bonito e ilusionante, pero sendo conscientes de que todavía non está nada feito e que queda moito por diante. O equipo traballa ben xa desde hai moito tempo, que pasa que creo que agora pois o estamos reflexando esa coordinación, ese coñecemento máis no terreo de xogo. Bueno, do terceiro ao undécimo hai 4 puntos de diferencia. Como ves este treito do campeonato cando vai a comenzar o último tercio da competición? E tamén si ves algúns equipos máis fortes que outros dentro deste ramillete de oito equipos que estades. Bueno, creo que está todo moi igualado. Creo que ese dato xa vimos falando desde o principio de tempada, que é unha categoría super exixente, super igualada, pero quizáis si ves a clasificación a falta das pouquiñas xornadas que quedan, pois todavía máis, non? Creo que a clasificación reflicte perfectamente o que é esta categoría, o nivel dos equipos, que é moi parello. Non vexo a ningún por encima de outro, creo que todos estamos moi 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 igualados. Creo que ao final o que vai a levar ou os que van a levar o gato á auga van a ser eses equipos máis regulares dentro do que queda. Creo que nos quedan 12 xornadas apaixoantes por diante. Evidentemente, pois nós centrándonos no noso traballo diario e no noso día a día. Sabemos que esta semana temos un partido difícil, pero creo que todavía quedan moitos enfrentamentos directos. Creo que bueno, independentemente do desplazamento que nos temos este fin de semana, creo que o tramo de competición que queda é super exixente cada fin de semana. Bueno, nesta primeira xornada vades ao volcán, o Heliodoro, feudo do Tenerife, líder indiscutible, destacado, pero non invulnerable, Iago. Perdeu 11 puntos na casa, tres derrotas, un empate. Sí, bueno, que pasa que ves os números do Tenerife, ves sobre todo como arrancou esta tempada, non? Analizas, ves a plantilla, ves pois o potencial que ten, xa non potencial, sino toda a historia que hai detrás dese clube, creo que un proxecto sólido, que o que reflicte a clasificación tamén é o que o equipo transmite cando os analizas e cando os ves xogar, non? Un equipo rocoso, un equipo sólido, un equipo que fai moitos goles e recibe pouco. Sí, evidentemente perderon puntos como todos, pero a realidade é que é un equipo que parece que está noutra categoría, non? Creo que a diferencia entre o primeiro e o segundo é moi grande, xa non falemos do primeiro, neste caso Tenerife, e o sexto, que é o que corta, ou o quinto, que corta ese playoff. Bueno, aquí non hai nadie invencible, eso está claro, pero tamén hai que analizar o rival que é. Sabemos que vai a ser difícil, sabemos que é un equipo super competitivo e super complexo, pero bueno, nós tamén temos claro o equipo que somos, temos claro as armas que queremos sacar a relucir na illa e a partir de aí, evidentemente, que a nadie lle quepa duda que vamos a polos tres puntos. Bueno, un Tenerife que se reforzou tamén no mercado de inverno, entre eles Gastón Valles, leva 7 goles, 30 en total entre el, Enrique e Miguel. Aparte disto, a nivel técnico-táctico, que partido esperas, Iago, e por donde pasan as vosas opcións de puntuar? Bueno, eu espero un partido. Do nivel e da exixencia do que vivenciamos na primeira volta aquí no Anxo Carro. Un equipo super agresivo, un equipo que presiona alto e que presiona ben, un equipo moi físico, un equipo que transita e que ten moito peligro a balón parado. Bueno, pois con estas cinco ou seis potencialidades que che acabo de dicir do Tenerife, pois o partido ven en que esas potencialidades non salan a relucir ou que salan a relucir o menos posible. En este caso, por eso falo da dificultade, porque vamos a ter que estar moi pendientes de moitas cousas. O partido, o que espero é eso, da primeira volta, non? Un equipo super competitivo e ademais que creo que, bueno, que aínda por riba xogando na súa casa, pois o factor ambiental tamén vai a ter moita repercusión. É un campo que ten moita asistencia, un dos que máis non solo na categoría, sino en comparación ao fútbol profesional, é un estadio que ten moito achegamento cada fin de semana. Polo tanto, imos a ter que competir contra un moi bo equipo, e aínda por riba, pois cunha presión ambiental, o cal, bueno, moitos equipos que xa vimos e analizamos, pois o pasan mal. Creo que é un partido para ilusionarse, creo que é un partido para intentar dar a mellor imaxe, tanto a nivel individual como a nivel colectivo, e eso pasa por ser un equipo de personalidade, o que habitualmente queremos ser, e despois sempre hai que ter un chisquiño de sorte e a partir de aí pois a polos tres puntos. Muy buenas, Yago. Bueno, el otro Hola. Día decías que había que tocaba pasar por el dentista durante esta semana. Y quiero preguntar si están todos los dientes disponibles para este partido. Bueno, la gente que está lesionada, en este caso Diego Caballo, Pastrana y Antonio Pereira, pues seguramente no estén. Pastrana y Diego 100%, nos queda el entrenamiento de mañana antes del viaje, pero esos dos 100%. Y después tenemos a Antonio Pereira que, bueno, que viene de ese proceso de recuperación. Vamos a ver, ya ha hecho partes con el grupo esta semana. Si él tiene buenas sensaciones y los servicios médicos lo ven claro, vendrá y viajará y estará disponible. Y después tenemos la duda también de Yago Rodríguez, que tiene unas pequeñas molestias y tenemos que esperar a mañana. La semana a nivel mental, no sé cómo has visto a los jugadores, les preguntaba a ellos precisamente durante la semana también si crees que el saber que están en puestos de promoción pues ha cambiado un poco el día a día. No. El equipo ya lleva mucho tiempo trabajando muy bien. Somos o estamos trabajando día a día totalmente ajenos a la clasificación. Evidentemente somos conscientes de la clasificación, somos conscientes de los resultados que hay cada fin de semana, pero no es algo que nos vaya pues ni cuando no estábamos en playoff nos generaba ansiedad y era algo que fuese una losa, y ahora que estamos no va a ser algo que nos vaya a, bueno, pues a hacernos ni relajar ni todo lo contrario. Nos centramos única y exclusivamente en trabajar cada día para cada fin de semana sumar de tres, y en ese sentido el equipo, tanto desde el cuerpo técnico como los propios jugadores, creo que lo hemos hablado muchas veces, creo que tenemos una confección de plantilla con gente joven y gente con mucha experiencia, y creo que ese equilibrio es muy bueno y la sensación que nosotros tenemos es que estamos totalmente ajenos a la clasificación en este momento. Respecto a esas posiciones de playoff, ¿cuál crees que es un poco la hoja de ruta de este Club Deportivo Lugo? ¿A qué puesto crees que puede optar el equipo entre esa segunda y quinta plaza? La hoja de ruta es ganar el siguiente partido. Eso es así. No mirar más allá no tiene ningún sentido. Nosotros no podemos estar pensando en hacer las cuentas de la lechera, eso no existe. El fútbol cada vez, la vida mismo, pero el fútbol es un deporte que se da cada 7 días. Que en esta categoría, aún por encima, tal y como está todo tan apretado, una, dos victorias, una, dos derrotas, te catapulta o te hunde. No podemos estar pendientes de eso y nuestro estado de ánimo no puede estar pendiente de eso y al mismo tiempo no podemos hacer cábalas. Lo que depende de nosotros es trabajar día a día, competir el fin de semana. Si ganamos, como hemos hecho, pues, en la última jornada, salir de aquí, disfrutarlo y celebrarlo. Y si no se gana, pues recuperarnos rápido y prepararnos para el siguiente partido. Última por mi parte, va a haber varios desplazados desde Lugo este fin de semana a Tenerife, no estaréis solos, no sé si tienes algún mensaje que transmitir a la afición. Bueno, pues si es así, que va a haber aficionados del Lugo en Tenerife, pues primero, honor a todos ellos, darle las gracias a los que estén, siempre a todos los campos a los que vamos y hay gente de Lugo se hacen notar, sean más o sean menos, y eso habla del momento dulce en el que estamos, ¿no? Creo que a nivel deportivo el equipo está haciendo las cosas muy bien y si aún por encima, pues, se ve reflejado con aficionados que optan por viajar a la isla para seguir a su equipo, pues más aún. Estaremos encantados de verlos allí y ojalá, pues, al terminar el partido lo puedan celebrar con moderación, tomándose un bitter cas, ¿eh? No, no, no tomándose otra cosa y nosotros también lo haremos.